Traxedia en Lalín. 2 persoas morreron no incendio desta vivenda. Outras 2 persoas foron rescatadas con vida de entre as lapas. Hola, boas tardes. Os falecidos son a filla dos donos da casa, de 23 anos, e un anciá de 82 que traballaba dende hai anos no domicilio. Os equipos de rescate tratan arestora de localizar o matrimonio propietario da vivenda que permanece desaparecido. Durante toda a mañá os bombeiros continuaron coa busca do matrimonio desaparecido. Falase de que hai persoas desaparecidas, pero por ahora non estamos certos, por ahora non as topamos. Cando os bombeiros lograron acceder aos cuartos do primeiro andar, atoparon os corpos de 2 vítimas mortais. A moza, de 21 anos, filla do matrimonio, e un ancián que vivía coa familia. Unha fonte próxima a investigación asegura que a rapaza tiña un golpe na cabeza. Pouco a pouco vanse filtrando datos que nos permiten ir reconstruindo o puzzle dunha historia difícil de explicar e de entender. Un incendio que non logrou borrar as pegadas criminais. 2 cadáveres tendidos sobre as súas camas e unha fosa séptica na que se concentraba toda a maldade desta familia de Lalín. Na nosa mesa de hoxe, a forense Berta Rodríguez, a que eu lle quero preguntar que pasa pola cabeza duns pais para decidir así a morte da súa filla, Berta. Hola, boas noites. Penso eu que a frustración, a rabia, non? A inqueranza de ter unha vida diferente fai que o ansia de sobrevivir deles, a súa propia existencia, vaya por encima da morte da filla. Antepuseron o seu beneficio á vida da súa filla. Con nós tamén Lano Recamán, axente de criminalística, que ademais repite en Expediente Oculto. Lano, este é un crime incrible, pero que é real. Como titularías ti? Hola, boas noites. Pois, vendo o entorno, entre as cinzas agóchanse as respostas. Pois as preguntas a esas respostas ímolas a facer esta noite nesta mesa. Comezamos xa. 29 de outubro de 2010. No Concello de Lalín, o empregado dunha granxa dá a voz de alarma. Da vivenda dos donos da explotación na que traballa, sai un fume negro, espeso, irrespirable, presaxio do que está por vir. O home bate na porta. Intenta entrar para socorrer a familia, pero a chave está botada por dentro. Na metade da desesperación, agoniado pola voracidade das chamas, logra deter un autobús e pídelle axuda ao chofer. Os seguintes en aparecer na escena son un grupo de bombeiros que rompen o cristal dunha ventá para acceder ao interior da vivenda. O tempo aprema. Saben que hai persoas dentro, vidas en perigo. No medio do veo de fume, case na escuridade, escoitan un berro desgarrado, o de quen sabe que está preto da morte. Logran salvar unha anciá e o seu fillo, pero a busca continúa. Coas chamas xa controladas, soben ao piso de arriba e entran nun cuarto que sospeitosamente quedara libre do lume. En riba da cama detectan un bulto cuberto cunha manta, e ao descubrilo, unha moza morta. E un dato máis, alguén lle asestara un golpe mortal na cabeza. A fotografía completa o achado doutro cadáver, un ancián no cuarto do lado. O incendio era a excusa, o envoltorio dun crime larvado e planificado dentro da propia familia, o matrimonio Mouriño. Os axentes búscanos en descanso, ata que uns berros os alertan. E no exterior da vivenda, 2 siluetas emerxen dun depósito de xurro, completamente cubertos de bosta e cun lamento na boca, apenas capaces de falar. En ese instante a historia dá a volta por completo. O lume non era o principio, era o final dun plan. Este crime completamente sobrecolledor descubreuse co amencer, verdade, Lano? Cando un traballador a eso das 8 da mañán dá o aviso de que a casa está en chamas. Sí, un traballador avisa as emergencias para que vayan ao lugar que hai unha casa que está incendiada e que cree que hai xente dentro. Entonces, cando chegan os servicios de emerxencias, o primeiro que fan é entrar por unha ventana, evacúan a 2 persoas da planta baixa e cando chegan á planta de arriba, cando xa topan 2 cadáveres. Porque a porta estaba pechada, verdade? A porta estaba pechada, sí.
Toño, isto acontece nunha granxa familiar. Eu quero que nos expliques un pouco, que nos fagas un pouco o marco de como era esta vivenda que tiña un establo anexo. Esta vivenda hoxe en día non sería legal, porque hoxe son outro tipo de establecimentos, pero naquela época, a nosa tamén era moi parecida, tiñamos a casa e ao lado da casa tiñas a propia granxa, é dicir, había unha conexión. De vacas, De ¿no? vacas, sí, de vacas. Este tipo, bueno, durante moito tempo, incluso as explotacións de vacas puñanse por baixo porque eran a calefacción natural da vivenda, é dicir, as vacas servía o calor e era o que che tiñan. Entonces, este traballador o que vai é asistir as vacas e ve o incendio na vivenda. Unha cousa moi importante tamén que quero salientar. Mentre estaban retirando a xente viva, mentre estaban retirando os corpos, aínda seguía ardendo porque a planta baixa seguiu ardendo durante todo o tempo e a Guardia Civil que sempre tuvo o medo de que foi que explotara. Entón, bueno, era a típica granxa de vacas, explotación granxeira, en donde os traballadores desa granxa eran como parte da familia, como vamos ver no crime que vamos a analizar, e formaban como unha unidade donde se vivía, se traballaba, se compartía, se convivía todo. Claro, porque nesa casa vivían 6 persoas. Cando esa casa empeza a arder, debaixo dese teito, había 6 membros dunha familia, bueno, máis incluído un traballador, non? Amador se chamaba, que era casi integradísimo como se fose membro da propia familia. Estamos a falar do matrimonio dos Mouriño, verémolo agora mesmo nun gráfico, que eran Carme Reboredo e José Mouriño, que a súa vez tiñan unha filla única, ademais, que se chamaba Sonia, que vivía con eles na casa, e tamén vivían a nai de Carme, é dicir, a avoa de Sonia, a Belina se chamaba, vivía un irmá da propia Carme que tiña unha discapacidade intelectual e vivía, ademais, Amador, que era este traballador desa granxa que, como ben nos está a contar Toño, levaba toda a vida traballando con eles e ao final acabou formando parte do núcleo familiar. Claro, o que se facía nas aldeas era aquela persoa que traballaba na casa toda a vida, cando se jubilaba, como non tiña onde acollerse ou onde vivir, pois o que se facía, bueno, mira, se traballas toda a vida, quedas na casa e vives como un máis dentro da casa. Ese acollemento que era o que se facía nas aldeas de unha grande familia que non era só por parentesco, sino tamén por dependencia. Pois desta vivenda houbo 2 persoas que non saíron con vida. Trátase de Sonia e de Amador. Imos a coñecelos un pouco mellor. Sonia Mouriño tiña 22 anos e levaba unha vida tranquila. Era a nena da casa, a máis pequena, a máis consentida por todos. Cada día viaxaba a Santiago e alí compartía xornada laboral con seu pai, no negocio familiar. Sonia era responsable, con estudos, con parella, unha vida ben encamiñada, desas que parecen ir ás mil maravillas. Un círculo que a arroupaba e que lle ofrecía un futuro vantaxoso. Baixo o mesmo teito que a rapaza e seus pais vivía tamén Armando, un antigo traballador da explotación familiar que tras a súa xubilación quedara a vivir ali, como se fose un Mouriño máis. Un ambiente familiar, aparentemente seguro e protector, baixo o que palpitaba unha ameaza real.